Un antigo muiño que estivo presente aquí en Camariñas alá polo ano 1900. Un muiño que, como vedes, compañeros, lle falta moi pouquiño xa para comezar a virar e arder esta noite queimado polo San Xoán daqui de Camariñas. Nos estamos con José, que nos tens que contar, José, con que facedes todo isto? De que está isto feito? Está todo feito completamente de madeira. Podemos mirar dentro, a ver como está. Vide por aquí, vamos a abrir a porta deste muiño, a ver se moe ou non moe, a ver que hai aí dentro. Hai palés. Sí, claro, rellenámoslo de madeira para que arda e aguante un pouco máis o que a forza do lume. E rodeádelo todo de palés e palés e palés de toneladas de leña, non? Toneladas de madeira, sí. Aquí hai uns 20 camións de palés, outros tantos tratores, máis leña, restos de poda, de todo. O sea, restos de madeira, todo o que hai no pobo, todo ven pa aquí. Todos os veciños van poñendo o seu grao de area, non? E van traendo para aquí a súa leña. Falamos de que este muiño pode ter tranquilamente de perímetro uns 80-90 metros. A lumarea de perímetro, 80 metros. O muiño ten 14 metros de alto e de perímetro pode ter uns 10 ou así. Lumaría que se fai aquí nesta praia de Area da Vila, que comezará a que hora, José? Pois xa empezamos, están os nenos xa cas súas actividades, depois verán as charangas, depois teremos o encendido espectacular, teremos a París de Noia, discoteca móvil, e nada, festa hasta o día. E, por suposto, vamos ir dando un pasiño para ensinar todo o que tedes por aquí, a parte do muiño que é ben fermoso e tamén de todas as toneladas de palés que van pois poñendo por aquí, traedes tratores tamén, como víamos, pois esas atraccións para os máis cativos. E a que hora comeza a cacharela? Claro, que iso é o importante. As 12 en punto é cando facemos o encendido con fogos de artificio, depois lanzamos a traca e despois nada, prendemos a lumarea hasta que arda. Supoño que hasta jueves, polo menos. Por que foi un muiño este ano? Porque levamos como uns 10 anos facendo algo sempre representativo de Camariñas. Fixemos un palillo gigante, unha almohada gigante, fixemos unha réplica do faro, fixemos a réplica do faro antigo, fixemos un castillo. O ano pasado fixemos un avión que caiu aquí foi na Segunda Guerra Mundial. Fixemos unha réplica do Serpen, do barco do buque escuela que tamén se afundiu. Este ano pensamos de facer unha réplica dun muiño que estaba aquí en Camariñas a principios do século 1900. Como dicíamos, faltalle pouquiño xa este muiño para comezar a xirar. Imos seguir porque aquí nos espera tamén Arturo, que está xa preparando todo ese carbón. Para cantos kilos, Arturo, hai de sardiñas aquí esta noite? Vamos a asar hoxe 550 kilos aproximadamente. 2.500 racións ou así. Nestas grellas, non? Que temos xa todo por aquí preparado, O noso maestro parrillero. E 5 parrillas. 5 parrillas. Pero dades atendido tantas parrillas? Sí, no hai ningún problema. Sí, porque O carbón está listo xa, isto cando se vai encender? cando mando jefe. Cando mande José? Cando mando José, di lume. Canta xente contades, claro, porque canto? é que- 500 kilos de sardiñas, é que- isto dá para Camariñas e para... No, Camariña non, que vai moito xente de fora. Hai que moita xente. Famosa a vosa lumarea, dende logo non cabe duda. Non é como ela na redonda. Vostede sabe que é moi famoso San Xoán na Coruña. Non compite nada conosco. Como que non? Vamos poñer no médico, aquí hai polémica, aquí hai polémica. Nin na Coruña, nin en Vigo, nin en Pontevedra. Como ese no Maré non hai ninguna. Se non has de vela. Digo, eu non che engaño. Pero vos sabedes como están as praias de Riazor, hoxe que hai xente que estuvo xa facendo ali Na sitio. praia de toda a xente nova, todo é fume. Non ten nada que ver con esta. Mira Malacón, os topes. Pero como prendedes todo iso? Iso a mellor ainda nin prende, con todo iso que tedes aí? Que non prende, a primeira. A primeira. Mete un misto e já vai a primeira. É con traca dentro. Pois a min os veciños de Camariñas convenceronme de que a súa lumarea é do melloriño que hai no San Xoán de Galicia, dende logo é a máis grande, así que imos quedar aquí con eles, a ver se empezan a encender ese carbón e poñer as sardiñas. E comemos sardiñas. E comelas. A comelas. Habrá para nós tamén. Está afrocando tope. A tope. Ali Vale, só, pois rápido. a ver se se empezan a baixar e a poñer xa todo en marcha para esta noite aquí en Camariñas. A 6. A 6 lume. Pois a partir das 6 empeza o lume aquí e todo aquel que queira vir, que se chega a Camariñas, que este ano vai prender o muiño. É upa Camariñas, Sí, algo máis quere decir vostedes? Xa Non, estaría, digo non? que- Despedimos xa. Non despedimos nada, que este é a lumeré que hai en toda a redonda. No, seguimos aí en directo en Camariñas. Quedamos ca cacharela Mira este de señor. Quedamos ca Unha cacharela. gandaria de vila. Plaza Salva, a 6 volvemos en directo a Camariñas. Entón, a ver si prenden esa lumarea, a cacharela máis alta de todo Galicia.